Pero que encantou ve que ven a edición marroquí facer patadas espectaculares, desconcertantes, moverse que leva como máis medo, porque non o veu necesario, e ata agora está utilizando máis as maus. Esquina azul. El que ostenta ese cinturón de campeón del mundo, Mustafa Aleksim. Y ahora, el gallego, el español, Ben, señores e señores, o prometido é de verdade o combate forte da noite, combate polo título mundial de kickboxing na versión guaco. Ese home que ven nas súas imaxes, Simón González, saindo polo seu túnel, vai subir o cuadrilátero para facerse co título mundial no que pode ser un dos seus últimos combates na súa vida profesional como boxeador. Neste mundo do kickboxing xa está sobre o ring o actual campeón, o marroquí Mustafa Aleksim. Este momento no que sube Simón González, saúda a súa afección, sen dúbida o momento estelar que levamos esperando toda a noite. Todo un privilexio para a Televisión de Galicia poder contar un campeonato mundial de kickboxing e ver unha das últimas actuacións dun home que o foi todo xa neste deporte. Este pode ser o seu sétimo título mundial. Xa conseguiu varios títulos nas dúas organizacións que dominan as dúas federacións máis importantes do kickboxing. En fronte vai ter a outro home que está cansado de abaranguer títulos no seu currículo. Mustafa Aleksim, moitísimas veces campeón do mundo, tamén foi campeón de Europa, é un home afincado en Alemanha. Este é o momento cumio desta velada que estamos a retransmitir desde o pabillón das Travesas en Vigo. Sona o himno nacional de Marrocos. Será o turno. Y ahora escuchemos pro himno. El himno nacional español.
a faciana de concentración dun home con 38 anos que quere culminar a súa carreira logo dun ano de lesións no que non puido revalidar o seu título mundial que conservou desde 1996 ata o 2000. A faciana de concentración de Simón González, un home que quere rematar a súa carreira deportiva como campeón do mundo de kickboxing, deporte que foi ata o momento a súa vida. Tanto Simón González como Mustafa. Y conozco para comentar ese combate Héctor Conde, profesor de kickboxing en Ourense, sobre todo un home do contorno da confianza de Simón González desde hai moito tempo. Que diferencias podemos ver entre a forma de combatir entre os dous? Ben, podemos observaremos durante o combate que Simón González manterá unha táctica agresiva, unha táctica de paso adiante, de cortar sempre as distancias, acurtar as distancias do marroquí, que é un boxeador, bueno, un combatente moi heterodoxo, cun estilo bastante desarbolado en certo tempo, moi parecido a un famosísimo peleador para os habituados o kickboxing, Ricky Rufus, que foi campeón do mundo americano. Bueno, vexamos a ver as diferencias tácticas entre os dous combatentes. Ven colocándose xa as luvas os dous loitadores, os dous puxiles que van pugnar polo campeonato do mundo, o título en xogo sobre este cuadrilátero no pabillón das Travesas, a Televisión de Galicia, nunha das citas cumio deste verán no ámbito deportivo, unha das citas máis atractivas desta temporada. Na nosa terra, un galego pode proclamarse campeón do mundo de kickboxing, todo nunha velada que levamos seguindo na Televisión de Galicia con 5 combates e que ten o seu desenlace nesta loita final, nesta pelexa de auténtico nivel entre dous homes que saben o que é gañar todo no mundo do kickboxing. Simón González, o galego, Mustafa Laksen, o marroquí. Efectivamente, Simón González, que, como xa dicíamos antes, tentará buscar unha mao desas poderosas que o caracterizan. Ten unha mão direita moi potente. Mustafa Laksen é un pelexador, gusta de ir para atrás, de bater forte ca perna, de golpear todo posible na distancia longa. Simón tamén manexa ben a perna, iso quizáis incomode un pouco máis o marroquí. Veremos se pode o gallá revalidar o título Simón, que ven moi ben preparado para esta pelexa, inda que sabemos do respeto, do grande respeto que ten o campeón Mustafa Laksen, que ven de ser proclamado campeón tras vencer o croata, que era o campeón do mundo ata o momento. Bueno, a ver que nos dá este combate de sí. Dúas tácticas totalmente diferentes, por lo tanto, un combate seguro que moi bonito. Combate a 12 asaltos, xa por suposto categoría profesional, no que veremos o mellor deste deporte no panorama mundial sobre un cuadrilátero situado no pabillón das Travesas e co público completamente entregado con Simón González. Hai que dicir que o árbitro principal será José Pereira, como dicíamos antes, un home que o foi todo tamén como puxil e agora é unha das eminencias como árbitro internacional, pero que non puntuará de dedicarse só o que aconteza en riba do ring. Polo tanto, a máxima obxectividade no que atinxe o árbitro español, que, como dicimos, non terá nada que ver na puntuación final deste combate, explicando as regras, os últimos detalles pros dous puxiles, cada un
o seu curruncho, o saúdo inicial, e vai comezar esta loita polo campeonato do mundo de kickboxing. Simón González na esquina vermella, na esquina azul Mustafa Alaksen, un marroquí afincado en Alemania, que sabe que ser campeón do mundo, que é ser campeón de Europa, campeón de Alemania, que tentará manter hoxe o seu título mundial na versión Guaco. Todo disposto. Comeza este combate, comeza o prato forte desta velada, a loita polo título mundial de kickboxing. Ben, aí vemos como efectivamente Simón comeza indo para diante, tomando a iniciativa. Mustafa Alaksen, que aí vemos como encántalle facer eso, ir para atrás, dar patadas espectaculares, intentar a ver se engancha unha contra dura, pero que en canto ve que ven a distancia corta, agárrase e para atrás outra vez. Aí vemos, efectivamente, Simón para diante e Mustafa para atrás. Simón ten o centro do ring nestes momentos, recuando o marroquí neste primeiro asalto de tanteo, no que xa vimos dúas patadas espectaculares, esa boa dereita agora de Simón González, a faciana do marroquí. Son os primeiros segundos dun combate que pode ser moi longo, a 12 asaltos, pactado polos dous púxiles, e novamente a terceira patada que vemos dese estilo Efectivamente. do marroquí, toda unha credencial para que vai ser este combate, parece. Encántalle ao marroquí facer patadas espectaculares, desconcertantes, moverse moito. Aí vemos a Simón, sigue para diante, E Mustafa valle ben, porque o que quere precisamente él é ir para atrás, deixar fora de distancia a Simón. Aí vemos que entre as cordas. E vense claras as diferencias entre os dous. Simón utiliza moito máis os puños, Mustafa basea moito máis as súas armas na patada, na potente patada que ten. Por lo tanto, venlle ben esa distancia que hai ata agora entre os dous púxiles. E agora conectou ben esa dereita. Houve aí algún pequeno problema no curruncho. Parece que dislocou o ombro e xa o ten colocado, xa está. Efectivamente, aí vemos como durante o primeiro asalto foi moi de tanteo, Simón intentando coller a distancia, intentando conectar a súa potente mão direita, Mustafa Alaksen indo para atrás e intentando coller unha contra o máis perigoso posible para Simón, non? Habíamos ese pequeno problema no recuncho do marroquí no momento que finalizaba o primeiro asalto. Vemos indicacións de Carlos Conde a Simón González, e Simón que a ver se dá enganchado a distancia para conectar uns duros golpes na faciana do marroquí. Mais que nunca será unha loita puño con puño, perna con perna, tamén unha loita estratégica. Había algún problema aí, asubía o público. Deixouse o bocado na esquina. Moitas veces non se sabe se o fai voluntariamente ou sen querer, non? Aí vemos como o marroquí pega duro, pero Simón é un grande encaixador tamén, a parte dun grande pegador. Non o move, é que non o move. Simón sigue para diante, efectivamente. Fíxense, Simón sigue para diante, acortando distancias, inda que se lleve pouco fluido, non con esa velocidade que tiña noutras ocasións, pero quizáis sexa por estos dous primeiros asaltos. Está esperando Simón. Está esperando, efectivamente. Unha vez, vibrou as travesas cando caeu o marroquí. Boa izquierda, boa dereita ahora. E aí vemos como o marroquí, que a garda baixa, está se arriscando a levar unha boa puñada, e Simón pega duro. Eso vai non ter que ter en conta o marroquí. Que segundo asalto máis fermoso entre os dous, cada un coas súas armas, o marroquí agardando
coas patadas e novamente problema Nombreiro pro marroquí. Enfádase Simón con ese problema Nombreiro. Esto pode ser un problema. Soa bastante extraño, non? Efectivamente, moitas veces producense dislocacións de hombro, pero en parte para conseguir rachar o ritmo de Simón, o que se falla a veces, non? Vexamos si efectivamente, eso verémoslo durante o combate, si efectivamente dislocase o hombro ou simplemente unha artimaña, non? Aí vemos tres mans duras de Simón. Chegaron esas mans aí, o marroquí está indo este segundo asalto polo camiño que quere Simón. Efectivamente, Simón xa ten collida a distancia. Novamente está pelexando moi ben. E ollo aí. Moi espectacular, pero o desequilibrio que falábamos antes debido a ese estilo de pelea tan heterodoxo. Como vibra as travesas neste momento, sobre todo cando está ver que a pelexa comeza a favorecer a Simón González. Temos varias cousas que ver neste asalto, que Simón comeza a coller a distancia, que comezan a entrar os seus puños e que o marroquí paga ás veces esa ousadía coas súas patadas. Efectivamente, Simón ten unha pegada dura e o marroquí está se arriscando bastante. O seu estilo de pelexa é ese, garda baixa, sempre para atrás, cunha perna moi espectacular, moi sorpresiva, o cual é moi arriscado para Simón, que se confía pode levar unha pancada moi dura, e nunca se sabe como pode acabar isto, non? Protesta moitísimo Simón González, está moi enfadado. O marroquí está intentando pôr nervioso a Simón e valle, se sigue así o árbitro baixaralle un punto, porque os 30 segundos son o reglamentario, non 45 ningún minuto. Toda esa deportividade que víamos antes quedou fora neste combate. Hai en xogo un título mundial e o marroquí aproveitando todas as súas posibilidades, mesmos que non son regulamentarias. Aí teñen esa man dereita que entraba nese desequilibrio de Simón e outra máis. Aí está, moi boa mão dura, unha mão durísima, e Simón que sabe que lle fixo dano e siga por él, porque Mustafa xa non se move tan rápido como antes, sabe que foi unha mão dura que recibiu, e bueno, eso notase moito. Unha das primeiras cousas que nota cando subes a un ring é a primeira vez que pelexas contra unha persoa é que o outro pega ou non. O primeiro que pega, o primeiro golpe forte é o que moitas veces se leva o gato a auga, precisamente porque o outro nota esa pegada e xa parece que leva como máis medo. Queixase novamente Simón aí da actuación do seu rival. Efectivamente, bastante heterodoxo, bastante desequilibrado. Eso fai que vaya moitas veces ca cabeza por diante, péguense cabezazos xuntos. E aí vemos como está sangrando Simón. Está sangrando, ollo que está sangrando Simón. E aí duros os golpes de Simón. O marroquí que entra a loita. Mancou a Simón nesa saída das cordas o marroquí que está a sangrar. Aí está, vaise levantar o hombro, vence que se o hombro se disloca, efectivamente, sí que o ten dislocado. Pero é que iso non vale de disculpa. Se o árbitro non para, non pode baixar a garda. E ademais, cando xa faz 4 veces seguidas, logo pegas cabezazos e faz cousas dese estilo, lóxicamente, pois a veces levas unha maudura, non? Aí temos ese puñazo que provocou esa caída. E aí foi o chao. Isto é un 18 para Simón, bastante claro, debido a esa caída, non? Aí quedou mancado no seu ombreiro. O marroquí aproveitou no Simón, probablemente canso xa do teatro a veces do seu rival, segundo que estima o curruncho de Simón González, pero certo que sí que se debía dislocado o ombreiro. Sí, efectivamente, o marroquí que novamente volve a perder segundos. Vale, disculpa, mentre non pare, mentre o combate, o árbitro non para o combate,
o asalto non acaba. O asalto non... a pelea non para, non? Nas poucas veces que tenta a patada Simón. Sí, bueno, Simón tamén ten unha boa perna, o que pasa é que ata agora non a utilizou moito porque non o veu necesario. E ata agora está utilizando máis as maus. É moi espectacular, efectivamente, o marroquí é moi espectacular, pero resbálase, non mantén ben o equilibrio, e iso, claro, Simón aproveita, lógicamente. Está a pelea interesantísima, o intercambio de golpes constantes entre os dous, moito máis sereno, moito máis serio na súa pelea Simón González, moito máis espectacular o marroquí, pero eso está lle custando moitos golpes, moitos puñazos, cada vez que abre a garda ao seu rival. Aí vexamos esos dous ganchos que entraron o queixo de Simón, e novamente a tentativa e amagaba con esa patada polas costas. Está moi intensa esta pelea. Falamos aínda dos primeiros asaltos. Xa falábamos antes que Simón é un bo encaixador e que non teme recibir porque notase forte e que é un bo pegador. Novamente esa patada que desta volta chegou a cara de Simón González, pero tamén provocou o ex-varón do marroquí. Últimos segundos deste asalto. Quizáis algo máis igualado xa que o anterior. E ollo, comeza a haber síntomas de cansazo nos dous púxiles. Sobre todo no marroquí, o marroquí está ca boca aberta. Que mão tan dura, segunda mão durísima do marroquí, pero Simón é encaixador. Novamente se queixa o marroquí do seu ombreiro. Sí, efectivamente. Non sei a que levará o do ombreiro o longo do combate. Non sei como seguirá. Aí vemos este tipo de patadas que lle encantan o marroquí. Efectivamente, miren, patadas saltadas, xiradas, moi espectaculares, pero moi sorpresivas, pero pouco eficaces. Aí vemos esas dúas mãos como si chegaron a Simón, pero como xa falábamos, Simón é un gran encaixador e non tuvo problemas en encaixala, non? Pois os dos puxiles recibindo as instruccións as que poden escoitar dadas as alturas do combate dos seus adestradores. Segundo fuera. Vermello por parte de Carlos Conde, o adestrador de Simón González. E novamente no centro Simón González. Outra vez. O marroquí perdendo tempo novamente. Volvemos. Quinto asalto. Comezou este quinto asalto. Prácticamente xa a metade da pelea e boa man aí do marroquí. E puido notar aí Simón. Novamente esa man, parece tocado Simón, que resposta é o mesmo problema de antes. Efectivamente, estamos as dúas maus do marroquí foron duras, pero a mão de Simón tamén. E o do ombreiro, pois non sabemos en que quedará, pero o marroquí xa se parou bastante máis. Parece que non ten medo de recibir, que se o ombro, atención. Ollo aí, porque parou a pelea. O árbitro meteu unha man Simón cando estaba parada. A pelea queixase muchísimo o marroquí, e non é este espectáculo que agardábamos ver. No, desde logo que non. O marroquí quere gañar por encima de todo. Dalle igual o que teña que facer. As maus son duras, falla tres maus duras de Simón. O marroquí está moi tocado. Temos que ter en conta que Simón é un grande pegador. E ten o combate máis ou menos onde quería Simón. Xa colleu a distancia, desde hai tempo non solta tantas patadas. O marroquí que vai máis o corpo, ese o terreo que en teoría domina. Simón González tirado agora contra as cordas, cansadísimo. O marroquí novamente busca a tempo. Desta volta parece xa para o seu ombreiro, é a enésima vez que volve contra o curruncho desesperado noutro rincón. Simón González. Que man, que esquerda. Que mão máis dura. Terceira mão durísima, o marroquí está moi tocado. Está se caendo. Pode caer. Simón entrou a guerra. Está. Ollo que vai haber conta de protección. Outra conta de protección porque o marroquí está moi tocado e trátase precisamente de protexelo, de que non leve un castigo excesivo. E vexan o público como vibra, que se levantou xa das súas bancadas moi preto do cuadrilátero, vibrando
a actuación de Simón González, que desde logo nos ofreceu un quinto asalto espectacular. Deixou prácticamente tumbado, que case nin se pode sentar, o marroquí no seu curruncho, con moitísimos problemas. Como toma aire, increíble, costalle moitísimo. Que teñen esa conexión de golpes. Oh, vaya mao izquierda, vaya crochet de izquierda máis duro. A mandíbula, o queixo do marroquí, que está moi cansado. Aí estaba completamente desfeito o marroquí, despois desas mans. Tirou a toalla. E non vai sair o quinto asalto. Tirou a toalla, non pode máis, acabouse o combate, campeón do mundo, Simón González. Finalizou o combate, o marroquí non sai o sexto asalto. Agradece Simón González, o público no cuadrilátero, e Simón González con case 38 anos despois dunha lesión que lle apartou dos cuadriláteros durante moito tempo, volve ao máximo. As lágrimas de ledicia posiblemente pola morte do seu irmão. Polo esforzo feito e probablemente pola morte do seu irmão, que se lle rendía homenaxe ao principio desta velada. Simón González, case con 38 anos, pode se retirar se el quere, sendo campeón do mundo de kickboxing. Efectivamente, aí está, Simón sacando os guantes, moi contento, inda que un pouco quizá decepcionado pola actuación do marroquí, que estropeou en parte o combate. Aí vemos Simón chorando. Tamén quería dedicar esta pelea ao seu irmão, que morrera fai pouco, porque estaba moi apegado. Este é un momento emocionante para él. Emocionado tamén o noso comentarista Héctor Conde, que obviamente lóxica a súa emoción, porque un home do contorno moi preto, de moita confianza, de Simón González, que loitou moi duro por conseguir isto. Traballou durante máis dun ano con moitísimos problemas, porque, como el dicía xa, a idade pasáballe factura, sen embargo chegou nas máximas condicións, nas mellores condicións a este combate, e como producto o que ven nas súas imaxes, as lágrimas. Logo de 5 asaltos venceu o marroquí Mustafa Alhassan, que non puido sair o sexto asalto. Espectáculo inmellorable que ofreceu a Televisión de Galicia nesta velada. E queda tan só ver como se proclama campeón do mundo en mans dun xuiz español, de José Pereira.